Ao final cumpríronse os pronósticos e Carlos Lorenzo, que viña de facer a fin de semana anterior no Campeonato de España de Ultratrail, un terceiro posto na súa categoría, levouse a vitoria final. A máis de 6 minutos del, entrou en segunda posición Rubén Caamaño, completando o podio Óscar Guerra. En categoría feminina a carreira estivo tamén dominada por Vanessa Maneiro. En segundo lugar, na liña de meta entrou Mari Pombo, e en terceira posición Carmen Otero. A organización destacou o bo desenvolvemento da proba. A pesar da calor existente dos 131 corredores que tomaron a saída, chegaron á liña de meta un total de 130. Houbo varios participantes que precisaron de asistencia ao chegar por motivos de falta de hidratación e calor, pero nuns minutos estaban recuperados. Aínda que un deles precisou ser trasladado ao hospital e tardou unhas horas en recuperarse. A maioría dos participantes destacaron a beleza do entorno polo que discorreu a proba, duns 14 km de percorrido, pasando por zonas como a praia de Coira ou o alto da Figueira Longa. Pero tamén destacaron a súa dureza. O inicio da carreira e antes de darse a saída, gardouse tamén un minuto de silencio polas últimas vítimas da violencia doméstica.